A asinatura deste convenio permitirá que Juan Ramón, un usuario da Asociación de Persoas con Diversidade Funcional AMBAR, realice as súas prácticas no Concello da Pobra. Durante todo o mes de maio realizará tarefas coa Brigada de Xardinería como complemento ao curso de competencias básicas para o emprego que veu realizando nos últimos meses. Caso no Sardinería, onde estará cos nosos sardiñeiros pois facendo as prácticas dese ciclo. Estamos encantados de que conten con nós para facer esta clase de actividades, estas clases de tutoría, de prácticas. Creemos que é moi bo que se fagan esta clase de talleres, de ciclos, e que podan optar a prácticas xa sexan tanto en concellos como en empresas privadas ou onde queran colaborar. Creemos que é algo esencial no día de hoxe para poder insertar a xente que ten algún tipo de problema, a xente que ten algún tipo de diversidade, pois na vida laboral. Con este tipo de convenios que xa están en marcha tamén noutros concellos da zona, AMBAR busca a inclusión plena dos seus alumnos a nivel sociolaboral. É moi importante que a sociedade se vai concienciando de a necesidade de poñer os recursos ao alcance das persoas con diversidade funcional. Facerlos sentir incluídos de forma total, non só verlos, pois eso, que son persoas que necesitan apoios, que necesitan recursos, pero hai moitas persoas que con moi poucos apoios e con moi poucos recursos pois poden desempeñar un posto de traballo como defendelo como calquera outra persona. Polo momento a iniciativa está a ser moi positiva, xa que son moitos os usuarios que repiten.